Portosín homenaxeou a Virxe do Carme. O domingo, día grande, foi a misa na súa honra e a procesión marítima. O porto local encheuse tamén coa festa da exaltación da Sardiña Azul. As celebracións repártense pola comarca e un dos puntos neurálxicos desta fin de semana foi Portosín. O 14, 15 e 16 vivíronse as festas do Carme de Portosín, xornadas cheas de propostas e actividades para todas as idades. O día grande foi onte, o domingo, coa homenaxe á patroa dos mariñeiros. Ás 10:30 da mañá seguiu a procesión dende a igrexa rumbo ao Peirao. No eixe central da actividade pesqueira desenvolveuse a misa na honra da Virxe do Carme, a que asistiron o alcalde de Portosón, Luis Ojo, membros do Goberno e da Corporación Municipal e a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Ángeles Suárez. Centenares de veciños, veciñas e visitantes non se perderon esta cita marcada no calendario do municipio, tamén pola tradición do mar que hai no concello. Co remate da misa, entouse a Salve Mariñeira, himno dedicado á Virxe do Carme. E seguiu co levantamento da patroa dos mariñeiros antes de sair do lugar. Á tarde, ás 6, tivo lugar a procesión marítima na que a Virxe estivo arroupada por diferentes embarcacións, e na que non faltou a tradicional homenaxe floral aos mariñeiros falecidos no mar. As festas do Carme de Portosín arrancaron o venres, xornada protagonizada pola música, e o sábado o principal atractivo foi a 36ª festa da exaltación da Sardiña Azul. As actividades para todos os públicos encheron a fin de semana e deron moita vida a Portosín nas súas festas.